Imos co cura de Valdepeñas, que se sabedes que é coñecido polas súas controvertidas homilías. Así que non debería sorprendernos o que pasou pois esta mesma semana coas comunións. Tiene que estar pendiente de lo que comulga cada uno, si comulga en la mano o comulga en la boca. Y luego tenemos líos porque la gente se salta el turno y yo no quiero que la gente comulgue primero en la boca y todas esas cosas. Vamos a hacer 2 turnos de comedor. El primero en la mano. Entonces la gente que comulgáis en la boca, os esperáis en vuestros bancos, os sentáis, os ponéis de rodillas a esperar a que os toque comulgar y ya está. Y cuando queden 2 personas aquí, entonces hacéis la fila los que comulgáis en la boca. Claro. Es fácil de entender. ¿Cómo no sabía? Lo digo por la gente mayor. No pasa nada. Sí pasa. Si vienes en el grupo que no te toca, te echo para atrás. Cuidado, Non anda con decimales, Luego me calientan la cabeza a mí, la sacristía. Entonces, como yo bastante tengo yo con celebrar la misa... Sí, bastante tengo yo con lo mío. Dixo, bastante tengo yo con lo mío. Entonces, en ese sentido, hacemos 2 turnos de comedor. Sí, é listo. Y así no hay... E punto. Bueno, explicou as cousas bastante claras. Vamos a ver, a idea que ten el está ben, porque moitas veces nós nos encomendamos. Por qué? Porque parece que van a ver que antes, pumba. E depois, a mí mejoramos moito tamén. Eu aprendi de miña avó me dixo, o pan se come encima da mesa, que non caiga ningún... Entón, das a partícula e che van a mellor con ela polo camiño. E dixo, non, colle aquí si queres, o toma aquí. Para levar, non? No, e isto non será máis pola higiene, porque os que na man botan non hai problema, pero na boca... A igrexa ten que dicir dunha vez, a igrexa ten que dicir, si é na boca ou na man, e listo. O Papa ten que dicir, é na boca, é na man, e listo, se acabou. A mí que me poñen un tupper para levar e punto. Eu levo nun tupper. Os tuppers É como na casa tranquila. Pero como debería ser, según ti? Que? Como debería ser? Non, depende das situacións. Por qué? Non é o mismo que ti fagas un banquete e que teñas ali todo o mundo que te colla a comida, a que teñas un banquete dunha xente conocida que é responsable e pode coller a comida por si sola, sabe que non... Pero que banquete estamos falando de comulgar? A modo, sabes, agora a iglesia é un meeting. Estamos falando do mismo. Entonces, que hai xente que dá 4 pepinos, vai ali por colle pumba. No, pero ten un poquinho de responsabilidade do que vas a facer. É igual que cando ti vas... Hai que solucionar iso. A iglesia ten que solucionar 2 problemas. Non ten que dar si é na man ou é na boca, e outro, que non se che pegue arriba no paladar. Eso está sin solucionar tamén. Porque se che pega arriba no paladar, creo... Bueno, ainda todo que enjalane que na miña parroquia unha vez unha veciña quita os dentes para despejala, Eu estaba ao lado. Eu quitou... Perdade que o noso público está rindo moito e está comentando moito. Creo que temos a Amparo, a lareiteira do día. Boa tarde, Amparo. Amparo, moi boa tarde. Coño o micro, Amparo. Que tal? Na boca ou na man? Bueno, a min dame exactamente igual porque vou a misa. Non vai a misa. Para acabar así con 2 palabras. Bueno, pero cando ibas? Cando ibas, sí. Cando ibas, como preferías? Tomar a hostia na boca ou na man? Na boca. Na boca, non? Que é como se fixo sempre. Como se fixo sempre. Amigo que me chamou a atención, porque ti estás de acordo coa mensaxe que dá. Entendo que non coas formas. E dixo, e o que teña que agradar, deixe ollos. Eso sí que non. Home. No. El dixo, no. Sabes que é moi controvertido este home, pero non dixo. Os arrodillades, os sentades, pero hasta que os toque. Non dixo, despois dixo... Dixo, como se colen, pa atrás. Eso sí. Ti, Padre Patillo, algunha vez dando a hostia así da boca, morderon todo, roeron todo algo. No. Se poñe nervioso, Os dentes enganchados. Moitas veces, sí, alguna vez así, tuveches que soltar porque ficaste... Dale para atrás. Desde a pandemia, collo que o platino onde colocas é que colla... Sí. Aí está. Colle unha bandexa, colla hostia que queira. Colla aí. E ti collena... Hai xente que se desquedar e dice, no, mira, colle ti. No, se pos na patena a xente vai buscar cal é a máis grande, vai buscar cal é mellor, esta é boa. Son todas iguales. A mí lle boto un pouco de azúcar por riba, botei aquí. Dame a volta, aquí non está ben. Hai sitios onde dan tamén cáliz de beber, pero xa non se ve moito eso, non? No, eso se dá solamente con respecto a min. O das a mellor nunha boda, aos novios e aos padriños, non podes dar. Cando tal, pois, baixo as 2 especies, mollas a partícula
No, e das tamén o vi. o corpo e a sangre de Cristo. Como olhar as galletas. E aí canto se bebía, porque eu na comunión acabei coa copa. Ahora que falou... Teño dragante. Ahora que falou o Padre Patiño de bodas, estamos en plena tempada de eventos, ese é o tema dos agasallos. Serán moitos, serán poucos. Botadle un ollo a esta boda e a todo o que nela se regala, porque pensamos que, bueno, non sei se foron generosos ou aínda podía ser máis. Podemos ver? Observemos agora. Ai, Aceite. Dios mío. Pero un Para cocho levar ali, todo. un carneiro, un becerro, que é? Ai, Que creo que é de todo o que dis. Hai becerros. Dios mío. Son todo agasallos, Isto é na India. O onde porco a cachos ou un becerro. No, En Perú. En Perú, en Sudamérica, están así. Pois É mira que- que fartura, que han comido Pero a mí eso me agora. parece fabuloso eso. Home, si tes Bueno. 3 congeladores na casa, sí. Non hai congelador que Home, máis cheje. cómodo número de Sí, conta. no, pero non son regalos, tamén incluso levan, como facíamos antes, para facer a boda entre todos ali, para participar entre todos. Pero que come eso todo, que hai aí Virgen Sabe, Santísima. o preparan e tal. Salta con usar mosca e non deixa nada. Ben, é certo que agora estílase máis o de poñer o número de conta, que é un pouco máis práctico no convite, pero antes aquí sería algo parecido, non? Sí, daban regalos. No, hombre, Galiñas, galos, ovos... Na zona en Coruña mismo, donde, a iglesia onde estaba eu, pois había o local da parroquia, ali facían as bodas, e compraban e levaban de todo. Como hoxe, cando ti te reúnes e dicía, ti levas a tortilla, ti levas isto, ti levas outro. Eso sí que era unha boda bonita. Hoxe vas a un restaurante, como menos de 200 euros un plato, ya non hai. Home, as bodas na casa eran moi bonitas. Eu teño xente máis da miña aldea que falo con todos que leo moi ben. Claro. E contábanme que facían aquel cocido, Claro. ou facían na Si eran casa moi bonitas, pero agora arrociño. ninguén quere casar así, por algo No, será. por Era eso. bonito, Vale, porque ahora todo queremos Mira, lujos, outro día queremos dixen ordenarnos a para unhas, dixen, vos pensade, nas aldeas, que se dices a alguén da cidade que ti vas a facer unha boda con unha carpa, e pos churrasco, pulpo, e todo, seguro que veñen todos. E vos tedes que facer moito máis grande que vamos a tal sitio, vamos a Viralba, vamos a Montero, vamos a esto. No, no, vos dicías como preparar así, Sí, que era maravilloso. churrasco, Hai xente que o pulpo, fai, fun algo así, pulpo. Fun algo deso, que había un poquinho de, nada, uns langostíos a un gambón así de primeiro, e pos un polvo e máis un churrasco, e pasámosle Además, maravilla, e pasteles, se caen por la riquísimo. borrachera quedan polo campo por ali. Aí pero- falou, pai. Claro, pero moi ben. Está o río al lado, se ventilan. Onde mellor se come de todas as bodas que fun eu, Galicia. Non hai volta. Aí sí que non hai Home, dinero. non é porque- En Castela poñen fiambre, non? Bueno, eu fun a unha, non vou dicir onde, que os caras saben, que tuve para ir ao sobre e quitarlle mitad dos cartos que lle metera, Faltoume nada. Pero fora de Galicia. Uf, dicía eu a que viña comigo, Marisol, un abrazo, que non é que se casou, Marisol viña, e dicía eu quitille do sobre, É que... Por que puñeron? Marchei Que dali puñeron? puxeron Fiambres. todo contado. É que, por exemplo, a ver, os langostinos, que é unha cousa típica das bodas, e tal, como di miña veciña, se non hai langostrinos non vou á boda. Eran 3 contados para cada un, Sale e xeo, moito, sale ostra, un pero anima- se te traían un plato. sale unha animalada. E nos poñemos la mesa entera con o que che dá a gana. Pero Claro. outro día falamos Fuentes. en as comunións, está salindo unha animalada, está peor que as bodas. Sí, eso tamén é exagerado. Peor que as Tanta cousa bodas. non. É que unha... En todos os sitios, ao fin e ao cabo, rumbo. tamén son decisións da xente que celebra Sí, e despois cada da cual xente que que celebra vai o que dá a gana. que vai invitada ou non. Xa, pero é unha pena ver esa Pero- comida moita que se tira, entonces, ou polo menos nas bodas sabes que xa que ti deche lo regala e todo tal, esa comida en vez de que se perda, pois que a leven para un centro que fai falta esa comida, Pero, ou senón que porque che metan un tupper para levar para casa. Porque nas bodas hai tupper para levar ou non? Hai bolsos, eu xa sei algo que levou no bolso. Pero faise moitas veces que despois da celebración da boda ou do evento, o día seguinte van, pues, por exemplo, os Vamos, noivos sí, coa súa vamos, familia ahí e van está. comer ali A e comen celebrar, sí. todo. E aí non sí, has sí. comido que sobrou.